Quería enviar unha mensaxe de moito ánimo e forza. Estamos sendo máis fortes que nunca. As nosas accións son de vital importancia para vencer este virus. Pronto estaremos disfrutando do deporte e todos cumplimos. Tanto sanitarios como os organismos estatais. O traballo que están a facer é impresionante. Pronto chegaremos á meta, a esa meta que todos desexamos. Non perdades a esperanza. Imos a ir fortalecidos. Volveremos a disfrutar todos de este maravilloso entorno como é a nosa provincia. Saldremos desta e saldremos mellor do que estábamos. Queda pouco e quero que collamos forzas para esta recta final. Un aperto por un saludo. Espero que todos estedes ben. Moito ánimo e moita forza. Un abrazo a todos. E seguido así facendo igual de ben. Xuntos conseguiremos. E forza a todos. Un abrazo para todos. Forza. Un saludo. Moitísima forza a todos. Unha aperta. Unha forte aperta. Un bico moi grande. Todos xuntos vamos a conseguilo. Moita forza.